Vamos a conseguir unha televisión galega plural, unha televisión galega que suba en audiencia, unha televisión galega que informe, unha televisión galega que non manipule, unha televisión galega libre. E por iso nos comprometemos a facer dúas cousas. A primeira, que o director da Compañía Radio e Televisión Galega este elexido no Parlamento de Galicia, que este elexido por unha maioría reforzada, por unha maioría democrática, por unha maioría de 2/3 de todos os diputados e as diputadas da Cámara. E, en segundo lugar, vamos a facelo nun plazo concreto, nun plazo fixo, en 3 meses, dende que tomemos posesión no novo Parlamento galego. Por lo tanto, vamos a garantizar unha televisión galega da maior calidad, da maior pluralidade, do menor sectarismo posible. Creo que é importante en Galicia ter unhos medios públicos de comunicación que estén á altura do pobo de Galicia. E o pobo de Galicia quere información, e o pobo de Galicia quere liberdade, e o pobo de Galicia quere pluralidade nos medios públicos. E ese é un compromiso claro e concreto. Unha televisión galega libre, unha televisión galega cun director con seu máximo executivo nomeado polo Parlamento durante os 3 primeiros meses da próxima legislatura.